Logo de anos de litixo, o futuro do aparcadoiro de Xoán 23 podería comezar a despexarse. O goberno local vai levar ao vindeiro pleno a resolución do contrato da concesión á empresa Proinsa, algo que demandaba dende o ano 2014, logo de entrar en concurso de acreedores. O goberno local vai no facer en cumprimento da última sentenza sobre ese parking, logo de que o Supremo desestimase o último recurso de Rabella. Que o que vai a ir a este pleno? Pois a aprobación inicial desa resolución do contrato e rescate ou recuperación desa concesión en cumprimento da sentencia judicial. Segundo o alcalde, ese contrato podería quedar resolto nun prazo de 3 meses. Varela manda unha mensaxe de tranquilidade aos traballadores do aparcadoiro. O que sí podemos garantir é que os traballadores por parte do Concello non van a quedar tirados e o Concello pois vai a facer o que teña que facer para que continúen mentras non se decida definitivamente, como decía, como vai a ser o tipo de xestión. Porque aí onde está a seguinte incógnita, aínda sen resposta, que opción escollerá o Concello para a xestión deste parking. Hai dúas posibilidades, unha nova concesión ou a xestión directa. Nestes momentos é máis prudente, permitideme que haga ese exercicio de prudencia, pois cando chegue o momento xa valoraremos, xa decidiremos, xa falaremos con todo o mundo para ver cal vai a ser o modelo de xestión. Dende logo vai a ser o que maiores o que o Concello poida afrontar e, por suposto, evidentemente, pensando no mellor interese para os vilagarciáns. Pero di o alcalde unha decisión que non se pode tomar aínda á espera de que se vayan pechando os capítulos xudiciais pendentes.